A declaración dos cuñados do Chicle deixa aínda máis só o principal investigado pola morte de Diana Quer. A irmá de Rosario Rodríguez e o seu home negaron ter acompañado a José Enrique Buingei na noite dos feitos, desmontando así a súa coartada, tal e como xa fixera a esposa na declaración prestada onte. Pola súa banda, o avogado de Chicle visitou esta mañá o cárcere de Teixeiro, onde o seu cliente vende pasar de prisión incomunicada a un módulo con outros presos. A defensa segue a apoiar a tese dun homicidio imprudente por atropelo, a pesar de que o informe preliminar da autopsia semella desbotar a existencia de lesións compatibles cun accidente deste tipo. Haberá que agardar os resultados definitivos para coñecer as causas e o momento exacto da morte de Diana e determinar se houbo agresión sexual. No caso de confirmarse este último punto, o letrado xa adiantou que renunciaría a seguir coa representación do seu defendido. Tanto no entorno familiar como entre os veciños do Chicle, a incredulidade inicial dou paso á indignación e á repulsa polo presunto asasinato da moza. Así o amosan as pintadas que apareceron estes días na fachada da súa vivenda. Mentres tanto, as mostras de dor pola morte da moza seguen a sucederse no lugar onde aparecía o corpo. Onte chegaban ás portas da nave dúas grandes coroas de flores enviadas pola familia. Xunto a elas, numerosos ramos e candeas depositadas polos veciños que non esquecen a Diana e buscan así manter viva a súa memoria. No que respecta a outro procedemento contra o Chicle que leva o xulgado número 2 de Ribeira polo intento de secuestro dunha moza en Boiro pasado 25 de decembro, esta mañá tamén prestaron declaración en calidade de testemuñas os dous homes que auxiliaron á vítima.